chuvia e o vento, pero sí que temos esta magnífica xente, José. Ademais, a chuvia pasou por auga, quizáis os plans que tiñamos preparados do percorrido polas parroquias e tamén da tradicional cabalgata, pero está claro que non pasou por auga as ganas de festa, vendo como está este Polideportivo Municipal de Venecia, e tampouco as ganas de Melchor Gaspar e Baltasar de visitarnos. Bueno, xa sei de que estamos a todo. Vale, vamos a pasar un poquinho de calor. Imos a reunión onde temos que entrar todos. Temos que entrar todos que hai xente ás portas. Os que están máis antes resultados. Os que teñen os ingresados, non podes quedar con ele. Pero os que están arriba, máis un timo, máis un timo. Que collamos todos para poder disfrutar deste magnífico día. Bueno, presento, eu son José. Eu, Ana, e imos a servir de Estrela de Oriente, pois como guías da visita dos Reis Magos aquí ao Pobro do Caramiñán. A ver, os nenos sobre todo, o maior tamén. Cantos preparaches a cantos reis? E ya mandaches, A ver, levanta a mano, Vamos arriba. A ver, por aquí tamén. Vamos arriba. A ver, por aquí, por esta bancada, ah, sí, me gusta que vayas levantando as mans. Moi ben, vale. vale. Seguimos. Pois hai bastante xente. Como? Hai bastante xente. Está a tope. No, pero refírame a que escribisen as cartas. Están todos... Sí. Pero bueno, está a punto de escribir. Os alfomos en el carteiro, despois podéis ir en persona, vale? Que va a estar aí explicándolos. Iso é certo, é algo moi importante. Eu de pequena non escribí o ya no conta cuantos e ainda a día de hoxe estou esperando por ele. E nunca me acordo de dicir, a ver se despois teño ocasión de no momento da recepción pois de dicirlle ás súas majestades que me traen o ya no conta cuantos por fin. Eso vedes? es palabra de tener. Que tamén é importante tener claro. Bueno, vamos a preguntar por aquí. Imos ao público que te gusta. A ver, José, pero tamén coméntanos ti se houbo algún magasallo que a ti tamén che quedase pendente, non vou quedar eu mal solo. A mí, bueno, vine unha vez un caballo. Entendo que non me puxera porque os camellos se paraban un pouco mal. Poden pelear ao minuto, non? Deixa de falar por aquí. É que claro, agora tamén queremos saber un pouquinho aquí a xente. Como te chamas? Sí, ti. A ver, José, mandas a ver cantar reis? E que lle puxeches? Que lle pediches? Un coche de Virgilio, una pista de carreras que no se confunda nadie y un dron de navegar. Ai, moi ben, sí, señor. Unha carta moi completa. Completinho con os tampouco se pasou. Efectivamente, hai que ser tamén Moi, xusto. claro. A ver, vou preguntar eu tamén por aquí, a ver, algunha de vos que me quere falar. A ver, o teu nome? Bianca, Bianca, que lle pedistes aos Reis Magos? no le pedí nada, ellos saben lo que quiero. Sabe o que quere, son moi máxicos, pero bueno, tamén lles hai que botar unha man, non dicirlle así un poquinho de guía, dicirlle, pois gustaríame isto, outro, e se non tamén non lo podes dicirte aquí. No sé, ahora no necesito nada y si me traen lo que quieran. Bueno, pois iso está tamén moi ben, que así tamén lle damos facilidades, claro que sí. Bueno, esto es por aquí una muller que estaba presentando abiertos y no quería parar. Debe de tener algo muy importante que eliminar a los reyes, porque está de aquí. A ver, ¿qué me dices? Moita paciencia. Importante. Importante. A ver, ¿qué más? Vamos a material. A ver, un poco. Tira por aquí, tira por el coche. ¿Qué coche? La frente. Se debe dir tirar, no? Se me gusta, se me... Vai, pollo, me cago na barra. A ver, tamén, pois, eso, estamos falando dos nenos e das nenas, pero tamén aquí xa un papel moi importante os adultos. A ver, vou preguntar tamén por aquí, a ver, o son? Eu, Raúl. A ver, Raúl, coméntanos un poquinho, que te pideu vostede así aos Reis Magos? Carbón de comer. Cargou? Ai, pero foi malo durante todo o ano? Todo o ano? Pois non pode ser así, Eu penso que ainda así algo lle vai caer bo, Non lle pido nada máis. A ver, esta pequeniña que ten aquí ao lado, como se chama? Ela quedou sin palabras, está tan nerviosa. José, por onde andas? Que non Por che aquí, veo. por aquí. Pero Está antes nerviosísimo. de lanzar vientos no acabamos de show. Dille aí, que te vengo ahora? Vale,
Pois agora, entón, toca tamén bailar. Para iso imos ter connosco pois a Barafunda Animación, a Pablo Méndez Compañía, e tamén teremos música tradicional da man de Trécola. E agora, para bailar, imos desfrutar dun maravilloso espectáculo con Pablo Méndez Compañía, así que démoslle unha calurosa benvida. José, temosche por aquí? José. Entre tanta xente só perdemos. Hola, estou aquí, a Grada Norte. Estamos un en cada esquina. Unha en cada esquina, estaba aquí falando con esta muller. Como te chamas? Hola, Irene. Irene. Irene está encantada, encantadísima. O ano pasado pideulle os reis un viaxe a Venecia. E aquí está, un aplauso para Irene. Un aplauso para Irene que se ve para Venecia. Que se sigue chovendo, Irene. Salimos de aquí en góndola, Irene. E agora que toca, José, a ver? Bueno, ahora toca algo, bueno, maravilloso. Temos a Barafunda Animación, que nos van a bailar aquí con eses páxaros e esas anémonas tan bonitas. Un aplauso para Barafunda. Vengan todas las aves
ilusión, hagan lo que hacen también. La cosa es la que arde, acérquense al calor, busquen primero un compañero, prácticamente de río, fiestas sin más, no sabes que viene, no existe en otro lugar, el río, y digo algo más, no puedes subirla, y esa es la pura verdad. Vengan todas las aves con este canto especial. Luna y estrellas, guitarras negras, amamos el carnaval. Vida y amor en la selva, todo es salvaje y real. Juntos estamos, que es nuestro hogar. Mágicamente río, fiestas sin más, no sabes que viene, no existe en otro lugar. Capoeira, rey, el soberano de las aves, enamorado, de verdad. Todos amamos la samba, se siente en el corazón. De la samba, Belleza y amor es pura pasión. Mi sueño es grano del río, algo más, no solo las siembres, no existe en otro lugar. Te amo. Pois un forte aplauso para estas dúas magníficas compañías que están hoxe connosco, amenizando tamén un pouco máis se cabe pois a visita de Melchor, Gaspar e Baltasar. Pero todo isto que acaban de ver non queda aquí. Despois poderemos seguir pois, desfrutando das aves do paraíso, das anémonas, dos zancudos e das bolas de Nadal nunha festa de final de celebración, podendo bailar con todos eles e tamén sacarnos fotos. E agora, a quen estamos esperando, José? Que quen está a piques a de entrar por fin os protagonistas desta xornada que nos van a acompañar? Pois a verdade, Ana, eu morro de nervios, Non sei vos. Non sei vos. Porque a quen estamos esperando? A Melchor, Gaspar, A Melchor, Gaspar, Que non se escoita! Melchor, Gaspar, Máis fuerte! Melchor, Gaspar e Baltasar! Pois agora sí, poñámonos como pases reais un a cada lado da porta de entrada e, por favor, acompañados de trépola que fagan entrada neste Polideportivo Municipal de Valencia.
Melchor, Gaspar e Baltasar, benvidos á Pobre do Caramiñal neste 2025. Se non lles importa, nos ímonos poñer aquí con eles porque tamén nos fai moita ilusión e, particularmente, a min gustaríame moito poñerme aquí ao lado de Melchor. Eu, se non lle importa, a Gaspar e a Baltasar, eu de pequena, Melchor, era o meu favorito. Teño que reconocerlo. Ao mellor está malo dicilo, pero eu teño que reconocerlo. Para min faime moita ilusión estar aquí ao seu lado. Espero que se lembren de min, os tres, non? Eu penso que se lembren de todos os nenos e nenas do mundo. De todos. Pois eu, de pequena, penso que fun sempre moi boa. E penso que sigo sendo, O sea que... Bueno, a ver, houbo de todo. Mellores épocas, peores, pero, en xeral, o balance, non, Gaspar? Nós somos magos e sabemos como te portastes. E non fun boa, fun boísima. Así. Bueno, hai épocas como en todos, non? O que sí me gustaría saber é... Como se portaron máis ou menos os pobrenses durante todo este ano, Melchor? Os pobrenses e as pobrensas foron os nenos e as nenas de España que mellor se portaron e se siguen portando. Fenomenal. Gaspar parece que discrepa, pero eu estou de acordo con Melchor. Eu penso que vos portastes todos maravillosamente, non, José? Eu penso que sí. Fomos todos moi bons. Problemas non tivemos ningún, Bueno, eu teño unha pregunta para Gaspar. Gaspar, importante. Anos tras anos, recibindo cartas de todo o mundo, cousas raras víronse, non? Víronse de todo. Que foi o máis raro ou das cousas máis raras que viches de todos estes anos nas cartas, Gaspar? Pedíame o camello para que lle deixara na casa. O camello na casa! Ai, Dios mío, que me venía o camello na casa aquí na E puerta. depois ti tiñas medo de pedir o cabalo. Eu teño medo de pedir o cabalo. Esa lle pedía o camello. Ele saiu directamente que iba o cabalo. Esa lle pedía o camello. Bueno, outra para Baltasar. Baltasar, todo listo, é importante, creo que isto nos interesa a todos, a todos. Sí, porque esperalles unha noite. Todo listo para esta noite, Baltasar. Todo listo. Todo o mundo se vai a sorprender esta noite, Baltasar. Todos. Baltasar confirma que todos imos a ser sorprendidos esta noite. Un aplauso para os reis. Agora xa se poñen dispoñer os seus asentos no portal de Belén, porque agora ve un momento moi especial, non si, José? Sí, ahora mismo imos retroceder 2000 anos para atrás. 2000, E imos ver unha representación do momento en que os reis lle fan a ofrenda ao neno Jesús. Vivían tres sabios chamados Melchor, Gaspar e Baltasar. A estes homes sabios, tamén coñecidos como os reis magos, buscaban mirar as estrelas todas as noites. Eles crían que as estrelas podían contarlles grandes segredos e guialos cara a cousas maravillosas. Unha noite especial, mentre se observaban o ceo, apareceu unha estrela moi brillante, moito máis luminosa que as demais, e os tres sabios miráronse agrallados. Esta estrela significa algo grande, dixo Melchor. Debe de ser un sinal de que naceu un rei moi especial, engadiu Gaspar. Imos buscarlo, debemos levarlle agasallos dignos dun rei, dixo Baltasar con entusiasmo. Así, prepararon os seus camelos, empacaron os seus tesouros e seguiron a estrela. Melchor levou ouro, símbolo da riqueza dun rei. Gaspar levou incenso, un agasallo especial para honrar os deuses. E Baltasar levou mirra, un valioso perfume que representaba o cuidado e o amor. A viaxe non foi doada, cruzaron altas montañas, desertos calorosos e ríos caudalosos, pero a estrela sempre estaba allí, guiándoos desde o ceo. Polo camiño coñeceron a outras persoas e contáronlles a boa fama do nacemento dun rei
Finalmente, despois de moitos días e moitas noites de viaxe, a estrela detívose justo enriba dun pequeno albergue de Belén. Os Reis Magos baixaron os seus camelos, entraron naquele humilde lugar e ali adoraron un bebé acabado de nacer, deitado nun pesebre de parado xunto a súa nai, María, e ao seu pai, Xosé. Este é o rei que buscábamos, dixo que despois de condenado. Os tres sabios ofreceron os seus agasallos ao neno Jesús, inclinándose por o secreto. Gallardos estaba no palacio. Eles sabían que aquel neno cambiaría o mundo, o seu amor e a súa voluntade. Tráioche ouro por seres rei. Tráioche incienso por ser Deus. Que traigo mirra por ser hombre. Acabou a viaxe grazas á máquina do tempo que activamos e volvemos ao presente, a Pobra do Caramiñal, 5 de xaneiro de 2025. Estamos vivindo un momento
máxico. Son moitas as visitas que se fan á Pobra do Caramiñal, pero penso que ninguna tan agardada. E para recibir as súas majestades temos aquí o alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal. É agora o momento de escoitar as palabras que teñen para dirixirnos. Es un placer estar nuevamente en la Pobra do Caramiñal. Cada año tenemos la oportunidad de visitar este hermoso pueblo. Nos emociona ver esa emoción y ilusión de cada niño y niña.
pero también los rostros de personas mayores. En cada uno de ustedes conocemos a los niños y niñas que fueron hace años. Vosotros no os olvidáis, pero nosotros tampoco os olvidamos. La magia de este día durará hasta que nos volvamos a encontrar el año que viene, haciendo realidad los sueños. Que sepáis que tenemos todas vuestras cartas guardadas, los regalos más que preparados y muchas ganas de repartir ilusión por vuestra casa durante esta noche. Si alguien nos escribió la carta, que no se alarme. Ya sabe que nuestra sabiduría hace posible que podamos verlo, conocerlo y saber que le puede gustar. En un rato, esta misma tarde, Melchor, Gaspar y yo estaremos encantados de que os acerquéis para atender peticiones de última hora en persona. Siempre es una alegría inmensa estar con vosotros después de estar tan lejos del resto del año. El manto de estrellas que nos cubre seguirá guiando nuestro camino. Feliz noche, aunque sabemos que más feliz será mañana por la mañana, cuando despertéis. Bueno, niños y padres, queremos dar as gracias primeiro aos rapaces de Protección Civil porque nos teñen os camellos na súa base. Están dando de comer, vale? E viñeron para baixo, eu quería que lle derades un aplauso porque sempre están traballando aí ao noso lado sin cobrar nada, vale? Dentro nun lado e noutro están traballando sempre gratuitamente. Así que rapaces, facedelle caso, porque nos están axudando cos camellos, vale? Bueno, moitas gracias un ano máis pola espléndida acollida que nos tendes aquí na Puebla. Sabemos todo porque somos magos, sabemos como vos comportades, quen se portou ben e quen se portou mal. Portástenos moi ben todos, durante todo o ano. Estamos moi orgullosos de todos vos, polo vosso comportamento. Gustounos ver que axudades na casa, algúns máis que outros. Agardamos que sintades a nosa maxia coa mesma forza que nos percibimos os vosos corazóns, cheos de ledicia e ilusión. Notase en cada cara, en cada mirada, e xa sabedes que os ollos son o espello da alma. Sodes moi afortunados por vivir nun lugar tan fermoso como este. Sí, señor, un lugar moi fermoso e moi bonito. Pero o máis bonito de todo deste pueblo é a xente, que sempre nos recibides espléndidamente. Hoxe é un día moi frío, non podemos salir afora a estar cos camellos, cas carrozas e todo. Viñemos pa aquí pa dentro, pero estamos moi contentos de estar aquí. Vamos a ver algunhas das cartas que nos mandástedes. A ver, cantos mandástedes cartas por aí? Levantade a mão todos, que non queren ningún sin mandar, Hai algún que mandar a carta? Que lle queda agora? Todos. A ver, que mandaron todos ben. Sí. Todos puxeron de la carta. A ver, vou empezar a vamos a ver. Unha carta para delas que se llama Valeria Cruz. Un trator que lleva en Santa Cruz. No Castelo, un karaoke. Y luego Tania. ¿Fue verdad? ¿Sí o no? Bueno, porque somos más, Un camión de suerte para traer de la calidad. También fui. En día de Cataluña, nosotros, a ver si se lo y de mí, en eso, un vídeo solo. Así que se sabe, para bajarse de él. Voy a ver qué más que me no se debe pensar. Vamos a acabarnos, que van a discutir. Vamos a estar atentos a ver si se nos queda alguno. Vamos a ver. Bueno, le toca pasar a la primera campaña de Colombia. Como esta parte de nosotros.
Antes de nada, nos, por las manos, queremos dar como mayor agradecimiento a noite a alguén que faz posible non só hoxe, sino todo o ano, e os pais e as nais que con tanto cuidado, cariño, mimo, os coidan e os educan durante todo o ano. Para eles e para elas, un grandísimo abrazo. Queremos agradecer moi especialmente o traballo de todos os colaboradores e colaboradoras que hoxe, os pais e as partes, os soldados romanos, os de Somo, aquelas rapacinhas do fondo vestidas as bandeiras, os de aquela viagem que está filmando, a xente que está preparando a rosca, os técnicos de som, o alcalde, a corporación municipal, os secretarios da obra, e cada o segundo para nós. Nós vimos de devolvernos, eu sou maior como fui gastado. Estou moi cansado de 2025 anos repartindo regalos. Pese a isto, veño contentísima agora. Primeiro, colaborar con a década de estudei con escrever, e que a miña familia vete partir a miña obra. De feito, para que me cree a máxima, cando estuda a broma, que se fixe, só o de Pedro que me cree a máxima. Hai o resto dun castelo ao cumprir. Aí vivía a miña tataraboa. E ela, cando era pequeniño, todas as noites, viña a tapar a cuna e cantaba cancións que eu no principio non entendía porque non entendía a lingua, pero era ese idioma, que foi o galego. Ela falaba en galego e encontraba as cancións e os contos en galego. De feito, a mí chamaba o meu carolincillo, porque eu comía moito chocolate en galego. Bueno, nós cando vimos por la noite, porque nós vimos por la noite que somos máis, despois vou facer unha demostración de máxima para que me sigades crendo hasta que se as experiencia. Cando nós nos acercamos de noite, porque nós temos a posibilidade de desaparecer e aparecer onde digamos, para eso somos magos. Cando nos acercamos a la hora, sentimos algo especial. Sentimos todos os sitios, pero na hora máis. Eu vou vos decir por qué. Cando vimos de Asia Menor, nós vimos de Asia Menor, Gaspar, e de Asia, a pasar por todo o alcalde do sitio, do Concello de Europa, cando vimos por la noite, o primeiro que vimos, emocionaseme e pónseme a pel de galiña, son as luces da Pobra do Caramiñal. Vemos as luces de Caíños, do Campiño, da Xunqueira, do Sobre. E o primeiro que facemos, Baltasar sempre quer mollar os pés na auga que el di a máis transparente do mundo. Tamén un pouco fría, pero a máis transparente e bonita do mundo, que é o mar que morre na Lombiña, nas praias de Cabío, da Illa, da Corne, incluso da Areal. Unha vez que mollamos os pés aí, nos invisibilizamos outra vez e imos voando, voando, voando por todo o Arenal para ver as luces do Caramiñal, do Castelo, da Covecha, da Angustia, da Ribeiriña, baixamos a San Isidro, a Merced, a San Lázaro, subimos ao Lagar e ali, primeiro gran segredo, paramos a comer. Porque todos os anos, e iso é algo que só fan aquí na Pobra, deixanos unha cestiña con comida. E sabedes que comida nos deixan aquí na Pobra? Latas de conserva, que nós en Asia non hai. Por eso, Gaspar, que é moi galopín tamén, come o mundo delas, queda a dormir,
e Baltasar sempre que levar unhas pouquiñas para Asia, para enseñarle aos seus amigos. E eu, cando eles quedan repousando, fago unha cousa. Vou por todo o camino ancho e subo a culota para ver a paisaxe que me emociona máis bonito que nunca vemos, que é toda a ría, dende a Pobra ata outro lado, ata Sálvora e ata San Vicente. Bueno, xa estou cansado, como decía, pero antes de irme, quería facer maxia. Queredes que fagamos maxia? Vale, vou saltar aqueles dali que quedan moi na esquina e non me ven a todos, pero aqueles nos quedan moi esquinados. E vamos a facer maxia. Para iso necesito unhas monedas antigas que eu tiña no meu cofre. Se alguén me pode traer, por favor. A ver se a miña paja pode acercar. Ben, imos facer o seguinte. Imos a conseguir un récord mundial. A Pobra vais a convertir, hoxe vai a cumprir un récord mundial. Pero tedes que colaborar todos e todos os que estades aquí. Queredes facelo? Vale. Pois para iso imos facer o seguinte. Vou explicar despacillo. A ver, escoitamos, vale? Imos conseguir que a Pobra do Caramiñal sexa a vila do mundo máis cariñosa. E como vai a facer eso? Como imos facer eso? Eu vou sacar unhas moedas máxicas que son unhas moedas que me regalaron cando eu nací, que son as 3 moedas de ouro, de prata e de bronce, que son as moedas de macadamia. Teñen un polvo máxico e eu, se asopro, podo conseguir calquera cousa. E vou conseguir que vos convertades nos seres máis cariñosos do planeta. Como imos facer? Cando eu vos lo diga, nos imos a poñer de pé. Ainda non, Cando eu diga, poñímonos de pé. E vou a contar ata 3. Cando cheguemos a contar 3, eu soplo e temos que facer o seguinte. Cada un no seu sitio de pé dá un pequeno salto, así como fago eu. E inmediatamente, por ese salto, vais a convertir unha persona cariñosa. E inmediatamente teñe que dar un abrazo, unha aperta á persoa que está ao lado. Repito, eu soplo as moedas máxicas de macadamia, que se vai para todo o sitio. Conto hasta 3, damos un salto e damos un abrazo á persoa que estamos ao lado. Entendíchelo? Pois veña, todos de pé, todos e todas, todos. Papás e mamás e todos. Ningún sentado, o señor Dalí. De pé. A ver, o fondo Dalí, todos de pé. Todos arriba. A Virxe María e San José tamén. Todos, o alcalde, todos. Estades listos? Todos. Vou a soplar as monedas de macadamia, as monedas milagreiras. Entón, conto hasta 3, contamos todos hasta 3, damos un salto e abrazamos a persoa que temos ao lado. Se o facemos todos, porque isto ten a forza de que todos o podades facer, conseguimos cumplir o récord mundial e convertir a Pobra de Caramiñal na vila máis cariñosa de todo o planeta. Listos e listas? Ben, vou a soplar e conto hasta 3, todos. 1, 2, 3, salto! Récord conseguido, aplausos. Boa noite a todos e a todas. Moitas gracias aos reis
por estar aquí connosco hoxe. E a vos, por suposto, por acompañarnos esta tarde na recepción aos Reis Magos. Un aplauso para vos. Bueno, e tamén importante, ahora mismo hai que darle un aplauso fortísimo aos Reis para encheros de enerxía para hoxe a noite, que os jatiños relajados cheguen ás casas, Un aplauso forte para os Reis. ¡Máis fuerte! Bueno, José, que teñen que facer hoxe para que mañán desperten con moitos regalos? Efectivamente. As instruccións É importante isto, acordádevos desto. Hoxe a noite hai que deixarlle agua para os camellos na porta. Que vivan un piso na porta do piso. Porque os camellos tamén teñen as súas necesidades despois hai que limpar, Que vivan unha horta, na horta. E aos Reis que hai que deixarlle o normal que sería leite e galletas. Pero xa escuitachedes a Melchor. Unha lata de conserva tampouco ven mal, E xa tampouco nos unhas sardiñas, efectivamente. non plan absoluto. E, bueno, tamén, por suposto, que vayan cedo para a cama, Eso, tamén, esta noite, ir cedo todos e todas para a cama, para que poidan os Reis Magos traballar durante toda a noite. E, bueno, antes de que se note a ledicia nas caras dos nenos e das nenas, mañá pola mañá despertar ben cedo e ver, pois, esas árbores de Nadal cargadas de agasallos, tendes a oportunidade de dicirles en persoa aos Reis Magos todo canto escribistedes na carta ou ben aquelas cousas que se vos esqueceron e que queredes pois transmitir nun último momento en persoa. Intentarán, dende logo, converter todos os vosos desexos en realidade. Xa vistedes a magia que ten Melchor, que conseguiu converternos a todos pois nun pobo moi agarimoso nesta tarde. Así que xa podedes ir formando as filas, como vedes as nosas compañeiras preparando aí preto dos tronos, podedes ir formando as filas para falar cos Reis Magos. Bueno, Ana, eu teño que dicir unha cousa, Isto importante, isto vai para a xente de aquí, Para a casa, por desgracia, non podemos. Pero, bueno, poden tamén coller algo nas súas casas, que están nas súas casas. Tamén, nas casas tamén poden coller algo. Exacto. Pero imos a merendar algo típico de Nadal. Xa hai fame que se hora de merendar, ademais. Rosca para todos. Para todos. E para beber, que é o máis sano? Agua, tamén hai zumos, non vos preocupar. Tamén hai zumos. Bueno, quen queira, para queimar a rosca, que por certo, a rosca importante, tamén, importante, son todos cosas importantes. A que lle toque a fava, paja, Todas. Esta non está paja. Todas as roscas. A que lle toque a fava, hai unha, paja. Tocoulle. Tocoulle. E tamén paja o dentista dos caramelos. Exacto. Importante. Desto é o bo de estar desde a casa, que así non atopan a fava, non teñen que falar as roscas aquí. Para unha solo. Para casa. Nada máis. Bueno, quen queira bailar, podedes bailar despois no DJ con Parafunda Pablo Méndez, tamén que están parando por aí. Se van a estar por aquí animando o ambiente mentras o resto de nenos e nenas estades cos Reis Magos, eles van a estar aquí pois con moita música, moita ledicia e moita diversión. E máis a sabedes que despois podedes tamén estar sacando fotos con todos eles. E bueno, pedimos esta retransmisión con moita ilusión. Grazas por acompañarnos un ano máis e grazas a todas as persoas que fixeron posible dos Reis Magos na Pobra do Caramuñal. Traballadores das brigadas municipais, voluntariado e agrupación de voluntarios da Protección Civil. Sen todos vos, nada disto sería. Grazas a todos os que estades. Desexámosles unha feliz noite de Reis e un feliz día de Reis, e para nós foi un orgullo estar aquí presentando este acto, non, José? Sí, Ana, sí. Bueno, feliz noite de Reis a todos. Que vos traia moitas cousas dos Reyes, está aquí para pedir, que despois vanse. Ata